tolerancia cero ante a violencia machista, veña de onde veña e afecte a quen afecte. Esa é a miña convicción, porque, desde logo, os casos de violencia machista non poden quedar impunes e temos que estar sempre do lado das mulleres. Ao longo deste 2025 coñecemos comportamentos machistas repugnantes e eu creo que hai que decir sin medias tintas que a resposta que se lles deu non estivo á altura cando afectou a responsables políticos. Que van facer na Diputación de Lugo se o día 14 o señor Tomé é necesario para que o PP non goberne a Diputación de Lugo? Que van facer? Señora Pontón, a que non lle gusta a pregunta, que é incómoda, que sempre arrulle. Vayamos ao tema, esta vez sí que vai o tema, para non falar moito diso. Tolerancia cero contra o machismo. E hai poucas semanas, o 25N, van vostedes a rodear a sede dun partido, que é o Partido Mayoritario en Galicia, e a acosar as mulleres que estaban ali traballando, e vostede é incapaz de condenalo. Pero que tolerancia cero? Tolerancia cero contra o machismo. E aínda non tuvo a mínima valentía política para condenar os insultos machistas a unha conselleira. Non foi capaz.